A entrevista. Que tal está, Francisco Jorquera? Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Mire, sabe unha cousa? Comenzaba onte a súa columna en El País o xornalista galego Manuel Javois dicindo que o principal problema da esquerda son os partidos da esquerda. Non sei se con todo o que estamos vendo e escoitando estes días vai moi descamiñado na súa diagnose. Bueno, é que non tiven oportunidade de ler ese artigo, polo tanto teria que coñecer a súa... Era unha reflexión de alcance geral. Diagnose para... Pero algo tiña que ver coa cuestión de estabilidade, Creo que a esquerda ten que mellorar en moitísimas cousas, ser autocrítica en moitísimas cousas, ser moi permeável as demandas que existen na sociedade, pero creo que tanto na Galiza como no Estado español o que estamos sufrindo sobre todo é as consecuencias das políticas da dereita. Mire, a súa aposta directa do BNG, quero dicir, pola chamada iniciativa pola Unión, é un xeito de dar carpetazo á posibilidade de que exista unha candidatura? É un xeito de non botarse a dormir, porque eu quero lembrar que mañá disolvense as Cortes e convócanse eleccións, e polo tanto o Bloque Nacionalista Galego está disposto a seguir dando pasos para que nas vindeiras eleccións xerais exista unha candidatura galega de unidade con todos os colectivos, con todas as persoas a título individual interesadas en participar neste proxecto, que ademais estamos constatando en todo este proceso previo que afortunadamente son moitísimas. O BNG vai manter a man tendida ata o final para facer posible que nunha candidatura galega de unidade participen todos os partidos, todos os colectivos que queiran sumarse. Creo que a posición xenerosa e responsable que tivemos até agora ímola manter até o final, pero que non imos facer é quedarnos dormidos ante a eventualidade dunhas eleccións que se van a convocar mañá. Seguimos falando agora mesmo diso, pero antes déixeme decir unha cousa, porque como tiven que escoitar a un dos promotores desta plataforma da Iniciativa pola Unión amoestarme por sugerir que había unha proximidade entre a contorna do bloque e a iniciativa, en fin, o único que lle digo a audiencia é que xulguen vostedes e que o tempo sempre dá e quita razóns. Seguindo co que estaba vostede comentando, dígame... Nesa iniciativa está o BNG, e o BNG non se avergonza de ser o Bloque Nacionalista Galego e vai participar activamente nesa iniciativa, pero non está só o BNG, está moitos colectivos e moitas persoas a título individual que comparten a necesidade de que Galiza concurra estas eleccións cunha candidatura galega soberana para que Galiza teña unha representación propia, independente, potente no Congreso dos Diputados e para que os intereses e os dereitos do pobo galego sexan atendidos e estén presentes no debate político estatal. Pois non sabe como me alegro que o deixe así de claro. Bueno, esta foi unha semana cun cruzamento de declaracións que, se me permite decir, foron increscendo e comenzaron aquí, na entrevista na Radio Galega, o pasado domingo con Yolanda Díaz, a coordinadora de Esquerda Unida, quen lles acusaba de ter protagonizado unha farsa que tiña a decisión de antemán de con non compartir a candidatura xa dende o inicio deste proceso. Pois creo que a señora Yolanda Díaz ten moita memoria, non? En primeiro lugar, creo que ese tipo de actitudes precisamente non son o mellor xeito de construir a unidade. Pero eu lembro cando o Bloque Nacionalista Galego fixo unha oferta responsável e xenerosa de construir unha candidatura galega de unidade, que a señora Yolanda Díaz o que dixo é que o BNG tiña que botarse a un lado, porque eso había que construirlo dende a base. E resulta que ao mesmo tempo que decía iso, estaba facendo de anfitriona en Galiza de Pablo Iglesias, estaba tendo reunións ao máximo nivel con Pablo Iglesias. Curioso xeito de construir unha candidatura galega de unidade, porque para construir unha candidatura galega non hai que pedir permiso a Madrid, e curioso xeito de construirlo dentro da base. Pero que despois coñecimos que houve un preacordo suscrito por Anova, por Esquerda Unida e por Podemos, cando se decía que esa candidatura había que construir dentro da base, que se intentou presentar o resto como un toma... o tomas ou o deixas, pero que ademais é que eu creo que é importante facer memoria. A Iniciativa pola Unión fixo unha proposta a outra plataforma social, estou a falar do Encontro por unha Marea Galega, para confluir nunha única plataforma, e a Encontro pola Marea Galega dixo que non. Polo tanto, creo que quen puxo dificultades até este momento para facer posible a unidade, creo que os feitos o explican de por sí, porque estou dando feitos obxectivos, feitos que calquer persoa pode constatar. E ainda así, o BNG vai traballar até o último minuto para facer posible unha candidatura
candidatura galega de unidade. E insisto, unha candidatura galega de unidade vai habela sí ou sí con todos aqueles que queiran participar. Agora, se falamos dunha candidatura galega, estamos a falar dunha candidatura soberana e, por tanto, onde a representación que emane desa candidatura sexa unha representación propia e independente que non teña ningunha outra premisa de partida que a defensa dos intereses do país. Pois, imos a cuestións concretas, se lle parece que os separan, por exemplo, a do grupo parlamentar. Por que non lles vale a fórmula presentada por Podemos? Bueno, é que eu non entendo cal é a fórmula presentada por Podemos e non me gustaría actuar de intérprete de Podemos. E explico, e digo isto con todo o respeto. O señor Errejón di que Podemos está disposto a activar todos os mecanismos para que exista un grupo catalán, un grupo valenciano e un grupo galego. Pero é que Podemos non necesita activar absolutamente ningún mecanismo. Si conformamos unha candidatura galega soberana, si esa candidatura galega soberana obtén 5 diputados ou 15% dos votos, esa candidatura pode conformar grupo parlamentar propio. É que para conformar grupo parlamentar propio non o ten que autorizar ningunha forza política con decisión en Madrid. Eu creo que Podemos está xogando a ambigüedade para decir que está disposta que dentro do seu grupo parlamentar poida haber, por así decirlo, un espacio galego, un espacio valenciano, un espacio catalán, pero para esta viaxe non facían falta alforxes. O Bloque Nacionalista Galego, insisto, cando fala dun grupo parlamentar propio, fala do grupo parlamentar propio, sin ningún tipo de sucedaño. Fala de que a representación que acade unha candidatura galega ten que ter o centro de decisión en Galicia, ten que actuar con criterios de independencia para, dese xeito, influir no escenario político estatal que se aveciña. A ver se nos aclaramos, porque eu teño a sensación que eu me perdo e que probablemente a audiencia se perda tamén. É posible, porque creo que hai algúns que están xogando a confusión. Mire, señor Jorquera, vamos a ver, falando dese grupo parlamentario, o certo é que o señor Errejón dicía, por exemplo, que podería ter criterio propio absolutamente distinto do resto de grupos parlamentarios, que iso tamén era un pouco algo que reclamaban. En todo caso, a miña... non hai que, perdone a interrupción, non hai que darlle máis voltas. Se apostamos por unha candidatura galega de unidade, eu estou absolutamente convencido que hai posibilidades de acadar un mínimo de 5 diputados e 15% dos votos, co cal vai ser un grupo parlamentar total e absolutamente soberano. Se é soberano, polo tanto ten independencia de criterio, non ten que decirnos o señor Errejón que está disposto a respetar nalgúns asuntos a independencia de criterio deses diputados, porque se conforman un grupo parlamentar propio, actuarán con criterios total e absolutamente soberanos. Insisto, estáse xogando a confusión. O señor Errejón, o explicar ese plantexamento, dixo tamén que consideraba que esa era a forma máis responsável de contribuir á unidade de España. Eu creo que o problema de Galiza non é a unidade de España. Eu creo que o problema de Galiza é que estamos nunha situación onde o propio futuro do país está ameazado, está en perigo. O se lle escoitei ao señor Pablo Iglesias decir que estaba a favor do dereito de decidir, que houvese que contemplaban a reforma constitucional, a posibilidade de que houvese consultas nos distintos povos que conforman o Estado. Agora, de habelas, el votaría non esas consultas. A propia dirixente de Podemos en Cataluña dimitiu porque considerou que a campaña que fixo Pablo Iglesias en Cataluña era unha campaña que ela caracterizou de unionista, que non tiña en conta a sensibilidade mayoritaria da sociedade catalana. Entón, ese é o problema. Permítame, o digo para esclarecer, cando se fala de dereito a decidir, eso non pode ser un acto puntual, eso ten que conlevar que o pobo galego teña capacidade permanente de decidir sobre os seus asuntos, para que o noso forro non emigre, para que en Galiza, sendo unha potencia eléctrica, non paguemos moito máis pola electricidade. Podería poñer moitos exemplos. Se non estamos entendendo o dereito a decidir como entendeu no seu momento Ronald Reagan, que nunha entrevista dixo estar a favor, antes de ser presidente dos Estados Unidos, dixo estar a favor da autodeterminación de Puerto Rico, entendía como tal un referéndum para que Puerto Rico se pronunciase sobre si quería ser independentes, quería seguir sendo un Estado libre asociado a Estados Unidos, ou quería convertirse nun Estado máis de unión, e el dixo que nese caso el loitaría para que Puerto Rico se incorporase a Estados Unidos e fose un Estado máis de unión. É dicir, que según esa regla de tres, o señor Ronald Reagan era autodeterminista e imperialista un tempo. O nacionalismo galego nunca entendeu o dereito a decidir nesas claves. Que non quero que esta entrevista se xa exclusivamente... Non, nin eu, estou contestando as preguntas que vostede me formula, porque o BNG o que lle interesa sobre todo é combater as políticas do Partido Popular en Galiza, que son desas cosas. Tan só dúas preguntas para rematar con isto, de verdade. Vamos a ver,
A condición previa para vostedes, entonces, sería que Podemos e Esquerda Unida renunciasen á súa condición de organizacións estatais para formalizar esa Nunca o candidatura. plantexamos neses términos. A condición previa é que se estamos a falar dunha candidatura galega, estamos a falar dunha candidatura con personalidade propia, polo tanto, con centro de decisión en Galiza, sin ningún outro tipo de dependencia, e a representación, por tanto, que emane desa candidatura ten que actuar tamén con criterios de independencia no Congreso dos Diputados, contribuindo, por suposto, aos cambios políticos que se necesitan no Estado español. Eu creo que ningún galego e galega ignora que a representación que acada o nacionalismo galego nas Cortes do Estado vai contribuir a votar con B fora o goberno Rajoy, a contribuir a un cambio na orientación das políticas para que teñan en conta os intereses da maioría social, pero nun escenario que se abre no Estado onde unha das grandes cuestións van ser os dereitos dos povos, precisamente nun escenario desas características, é máis importante que nunca actuar con criterios de total e absoluta independencia para que Galiza poida influir nese escenario en función dos seus intereses. E non sería máis doado aceptar, como dixo Lores aquí na Radio Galega, que, con toda naturalidade, que como hai dous proxectos políticos distintos, o normal, o natural, é que haxa dúas candidaturas distintas? Ben, en todo caso, este proceso está servindo para clarificar se hai dous procesos se hai dous proxectos políticos distintos ou non os hai. O proxecto político polo que aboga o BNG é o que estou explicando, que cando falamos dunha candidatura galega, falemos dunha candidatura galega con todas as consecuencias, sin ningún tipo de atadura, sin ningún tipo de dependencia a respecto de estrategias estatais. Todos aqueles que comparten esta visión, o BNG está disposto a ser enormemente generoso para construir sobre esas bases os cimentos da unidade. Bueno, sigue convencido, como me ten dito en varias ocasións, creo que agora mesmo acaba de mencionar, que a próxima legislatura será do debate territorial. Vai ser unha cuestión central, pero eso abonda con ler todos os periódicos de Madrid, sexan do signo político que sexan, para ver que un consenso que está total e absolutamente instalado. E creo que para Galiza sería terrible que a Galiza lle pasase o mesmo que lle pasou durante a transición política, por non ter forza propia suficiente, non foi capaz de influir nese contexto en función dos seus lexítimos intereses, porque non estamos reclamando ningún privilexio, estamos pensando en dereitos básicos do noso país. Non tivo a capacidade de influir suficiente como si tiveron outros. Ben, creo que ninguén discute que na vindeira legislatura esta vai ser unha cuestión central, e creo que para Galicia é fundamental non perder ese tren. Ante un eventual escenario dunha posible reforma constitucional, como se está a falar, a vostedes, que lles valería? Por exemplo, que se contemplase o dereito a decidir? Ben, o Bloque Nacionalista Galego aboga polo recoñecemento do pobo galego como suxeito de soberanía en Galiza. Ser suxeito de soberanía en Galiza non é unha abstracción, son cuestións tan prácticas, tan elementais como que decisións que afectan a sectores económicos básicos de Galiza se tomen en Galiza, non teñamos que depender do que se decida en Madrid ou en Bruselas, como por exemplo acaba de pasar co sector leiteiro, que teñamos un control real sobre o noso aforro, para evitar o que está pasando. Hai 14.000 millóns de euros o ano do aforro dos galegos e das galegas que emigra para ser invertido fora. Estamos falando de cuestións, polo tanto, esenciais para asegurar o benestar da nosa cidadanía e para dotar o pobo galego de ferramentas que contribúan ao seu progreso colectivo. Ese é o objetivo do Bloque Nacionalista Galego, pero en calquer caso, se se abre o melón da reforma da Constitución, aínda no suposto caso de que non se consigan os obxectivos máximos polos que loita o nacionalismo galego, para Galiza se sería fundamental, por exemplo, reforzar o seu autogoberno, blindalo, ter un estatus de nación como van ter nese contexto seguro Cataluña e Euskadi, porque ademais nos necesitamos máis que os vascos e cataláns ter capacidade de decidir, porque moitos dos problemas que viven día a día os galegos e as galegas son froito de decisións políticas que emanan doutras instancias e que sempre sacrifican os intereses de Galiza en función de blindar outros intereses. Polo tanto, aínda que non se conseguiran os obxectivos máximos, nese contexto, ter capacidade de influencia, de incidir, para avanzar e reforzar o autogoberno dos galegos e das galegas, é máis importante que nunca. Bueno, todo isto sucede, como me comentaba vostede antes,
un día antes de que mañá Rajoy asine o decreto de convocatoria das eleccións xerais, bueno, aínda que é previsible o que me vai dicir, non está de máis que me faga un balance do que foron estes últimos 4 anos, non? Pois un balance total e absolutamente ruinoso para as maiorías sociais e ruinoso para o noso país. A crise económica, creo que todos os datos indican que tivo consecuencias agravadas en Galiza, porque se sumou a crise estrutural que xa padecíamos como país froito da nosa dependencia, pero eso se viu acentuado por políticas que consolidaron esa marxinación de Galiza durante todo este período. Eu creo que o Partido Popular utilizou claramente a crise como pretexto para intentar modificar o modelo de sociedade, ir a unha sociedade de ricos e pobres, ir desmantelando o estado chamado do benestar, e a ferramenta que utilizou foi a impulsar o proceso de centralización do Estado, porque centralizando o poder político é moito máis doado apostar polo esquema polo que aposta o Partido Popular, concentrar aínda máis a riqueza e o poder económico en poucas mans, a costa de empobrecer a maioría da sociedade e a costa de empobrecer o noso país. Por lo tanto, o balance non pode ser máis crítico. Creo que pasará a historia como a legislatura da corrupción, da degradación da democracia e das políticas marcadamente antisociais. Mire, falando do sistema de partidos en Galicia, constatamos agora unha singularidade, por exemplo, que Ciudadanos aquí ten un papel marxinal. Bueno, que papel cree que vai xogar este partido no futuro e se pode revolucionar o ecosistema político no noso país? Vamos a ver, eu non son pitoniso, o que si constato, pero terá unha impresión política, o que non? si constato é que Ciudadanos non é un partido que obedeza a dinámica política interna galega, que obedeza a representar intereses de algún segmento da nosa sociedade, sino que en Galiza é un mero eco do seu protagonismo, sobre todo mediático, que ten nos últimos tempos no conxunto do Estado. Eu o que aspiro a que Galiza se articule como país a través de forzas políticas propias, organizacións sociais propias que canalicen os intereses da nosa sociedade, complexos, diversos, como en toda a sociedade, non que a política en Galiza sexa un mero oco do que se coce en Madrid. Si Feijóo non se presenta nas próximas eleccións autonómicas, medran as expectativas electorais da oposición? Dígame a verdade. Pois, sendo total e absolutamente sincero, eu creo que ese debate está alimentado intencionadamente por Feijóo, porque o único que lle interesa ese debate é o señor Feijóo. Todas as especulacións sobre se presenta ou non, sobre se vai a ir a Madrid ou non, o único que sirven é para ocultar o fracaso das súas políticas en Galiza, os problemas tan graves que ten o noso país, e ademais para alimentar unha imaxe súa que eu creo que total e absolutamente falsa, de Feijóo como grande salvador si resulta que dá o salto a política madrileña, ou grande salvador si resulta que opta por volver a presentarse nas vindeiras eleccións autonómicas a presidencia da Xunta de Galiza. Eu, como dixen no debate do Estado da Nación, pois sinceramente, a mí sinceramente me dá igual que o señor Feijóo se marche a Madrid ou non. Eu creo que o que se ten é que marchar e temos que votalo con B, porque as súas políticas foron ruinosas para o noso país. Pois rematamos a entrevista falando do debate do que me acaba de facer alusión e comenzando tamén polo principio. Vostede observa puntos de confluencia entre os diferentes grupos da oposición para formular unha alternativa política ao Partido Popular en Galicia que ningún de vostedes poden formular en solitario? Bueno, creo que puntos de confluencia en canto a que eso se materialice a concurrir nunha única lista. Non digo nunhas eleccións difícil. Non son tan inseguros. Porque ademais hai unha diversidade política que boa e enriquecedora, pero ao longo desta legislatura a inmensa maioría das iniciativas, das propostas formuladas por cada un dos grupos da oposición contou co apoio do resto dos grupos da oposición. Eu creo que sei que hai suficiente marxe de confluencia para nun futuro Parlamento galego sin maiorías absolutas, como todo indica, sobre un programa procurar establecer unhas bases comuns. Rematamos, que denso, que denso todo. Vamos con mellor sorrisa ahora a Riazor, non? Sí, vamos ver, eu son moi cauto, creo que ao inicio de temporada ninguén apostaría porque o Deportivo a estas alturas de campeonato fose sexto, pero creo que o que estamos facendo
por así decirlo, encher a despensa para os tempos da fame que se aveciñarán. Creo que o único objetivo do Deportivo en esta temporada é asegurar a permanencia e a ser posible sin demasiado sufrimento. Se se conseguí iso, eu como deportivista xa me dou con canto nos dentes. Francisco Jorquera, como sempre, que foi un placer. Moi boa tarde. Un placer tamén para mí, moitas gracias.